Gracias, Sonsoles. Bueno, bons días a todos e a todas. Bueno, a verdade é que é unha honra como conselleira de Comercio, de Mercado, de Turismo, pois compartir con vos unha nova programación das festas de San Telmo, unha celebración pois que nos une alrededor da cultura, da tradición e, como moi ben decía Sonsoles, pois tamén da nosa rica gastronomía. Sin dúbida, San Telmo é un referente para todos os tudenses, unha festa que mantén viva a nosa identidade, pero que tamén supón un importante revulsivo para a economía local, porque impulsa o comercio, dinamiza a hostelería e tamén promove a nosa oferta turística. En ese marco, a gastronomía xoga un papel fundamental, sendo un motor de desenvolvemento e de promoción económica que debemos seguir impulsando e poñendo en valor. Por esa razón, o Concello continúa promovendo e impulsando a Festa do Meixón. Unha cita que xa é imprescindible nas festas de San Telmo e que durante varios días, pois a través de distintos restaurantes da nosa cidade, pois poderase degustar este exquisito manxar. É un produto que ten un enorme valor gastronómico, pero que, por desgraza, alcanzou un prezo que, pois está só ao alcance dunhas poucas persoas. Pero, sin embargo, sigue a ser parte fundamental da nosa identidade. Un símbolo da nosa tradición culinaria, polo que preservar e poñer en valor esta tradicional xoia do noso río Miño é tamén unha forma de recoñecer o noso patrimonio gastronómico, permitindo que veciños e visitantes disfruten dunha experiencia culinaria que reafirma a nosa identidade, a identidade da nosa cidade como un destino gastronómico de referencia. E, ademais da tradicional festa do Meixón, un ano máis, como adiantaba a Concelleira de Cultura, contaremos coa xa cuarta edición dos Viños da Raia, un encontro enogastronómico que incorporamos na programación de San Telmo, pois hai exactamente 4 anos, e que, ten por finalidade apoiar e poñer en valor os pequenos viticultores da nosa zona, que a través das súas producións nos ofrecen unhas elaboracións, uns viños dunha calidade excepcional. É, ademais, un encontro de pequenos produtores dun lado e do outro da Raia, que sirve como encontro e tamén para reforzar os lazos que nos unen a través da viticultura a un lado e outro do Miño. Ese encontro vai a ter lugar o sábado 19 e o domingo 20 na Praza da Inmaculada, acompañando o pistoletazo de saída destas festas. E añadindo tamén a oferta da Semana Santa unha experiencia única para quen nos acompañe e nos visite durante estas datas. Eu quero agradecer, por suposto, aos hosteleiros desta cidade, tamén aos adegueiros que participarán, o seu esforzo e a súa adicación para facer destes eventos unha realidade. Grazas á súa paixón e ao seu compromiso, seguimos avanzando na promoción das nosas tradicións e dos nosos produtos, atraendo a máis visitantes e xerando oportunidades para o comercio e para a restauración, que son, sin dúbida, o motor da nosa economía. Só me queda darlle os parabéns á Concelleira por esa insente cantidad de traballo que fixo para levar adiante esta extensísima programación. Por suposto, tamén convidar a todas as persoas a gozar destas festas, a percorrer as nosas rúas, a degustar aqueles que poidan do preciado Meixón
sobre todo, pois, a sentirnos orgullosos da nosa cidade, da súa extraordinaria oferta cultural, patrimonial e gastronómica, non? Porque celebrar San Telmo tamén é celebrar o impulso da economía local e a nosa identidade e a nosa hospitalidade. Pola miña banda, nada máis, simplemente desexarvos un feliz San Telmo e que gocemos todos xuntos desta maravillosa tradición. Moitas grazas.